Estades a velo. Este é o momento no que Abel apoia xeonllo no chan para pedirlle casar a súa moza. E faino entre vacas e público, pois esta pedida de man dáse tras gañar o concurso de gando frisón no certame de Muimenta. O vídeo xa é viral, normal, é o que lle queda. Un dos intres máis espectaculares da feria de Moexmu. Que bonito é. Dada a resposta a ese bico da moza, entendemos que a resposta foi un claro sí, pero este non é o único momento no que brillou esta feira de Moexmu en Muimenta. É moi importante no sector gandeiro, porque tamén, fíxense ben agora, nestes picariños, nestes rapaces manexando o gando. Rapaces ben noviños que, como ven, saben andar cas vacas pois como se nada. Forman parte dos concursantes dese concurso de novos manexadores de gando e que está claro que o sector gandeiro ten moi boas promesas. Galegos, galegas, podedes estar moi tranquilos, porque o futuro das nosas granxas está máis que asegurado. E se non, mirade a estes rapaces de entre 10 e 15 anos que participan no concurso de novos manexadores de Moexmu. E compiten por qué? Pois por ser o mellor gandeiro. Antes de que comece o concurso de novos manexadores, estamos aquí no backstage, onde vemos que os rapaces están preparando as vacas. Imos a ir preguntando, a ver, por exemplo, aquí este rapaz. Ti como te chamas? Alex. Por que ves este concurso de novos manexadores? Contanos. Porque me gustan as vacas e porque de maior gustaríame ser ganadero. Sí. E por qué? Contan. Porque me gustan moito as vacas e porque as teño na casa. Porque gustanme os animales, sobre todo as vacas, e a ver se gano algo. As vacas para min son o mellor da vida. Estades nerviosos? Non, un pouco. Un pouco, e ti? Un pouco, sí. Sí, por que tedes eses nervios? Pois porque ao final pode pasar moitas cousas na pista e pode haber imprevistos, pero... Como que? Pois, por exemplo, se che deita a becerra no medio da pista porque está cansada ou cousas así. Que son para ti as vacas, os animais? Pois é a forma de escapar do resto, porque ao final desconectas e... En este concurso fui antes, pero nunca salí en la tele. Ai, é a túa primeira vez na tele na vida? Oh, e como estás pasando? Ben, E o que máis te gusta das vacas? Conta. que hai diferentes tipos, e iso é o que lle fai importante. Por exemplo, esta a escollín porque era a única que na vereda era roxa. O sea, que ti pensas que igual pola súa cor diferente ás demais podes gañar, non? Sí. A ver, como vedes o nivel? Como vedes estes rapaces? Moi ben. Temos, vamos, futuro aseguradísimo nas granxas galegas, non polo que ve? Ai, só faltaría. E mira, estes días cantas vacas de raza frisoa e rubia pasan por aquí, por Cospeito? Pois ahora mismo temos 15 de exposición de rubia e despois finalmente de frisón, creo que foron, se a memoria non me falla, 86 po concurso e 11 papos xa. Acabas de sair do concurso. Primeiras sensacións? A ver, noraboa. Gracias. Como te sintes? Moi ben, moi ben. Noto que ainda podo seguir mellorando, que hai moito marxen de mellora, pero moi feliz. Oxe, toca premio tamén pa ela, non? A ver a que sacala de paseo ou algo. Eso, hoxe levaron a ración de pienso extra.